son de natureza tranquila. De verdade que creo que o son. Pero neste momento non pode imaginarse o que sinto ao escoitalo. Os acaba de soltar aquí, con todo o meu respeto, un rollo, para non decirnos absolutamente nada. ¿Qué es esto de eficiencia, reducción de custos, externalización? ¿Qué significa esto? Reducción de custos es que coñecían perfectamente, non sei, os romanos, que é simplemente que os esclavos traballen pola comida e nada máis. A reducción de custos está inventada na historia da humanidade, pero fai moito tempo. Que podemos decirlle hoxe aos traballadoras e traballadores da empresa, señor director xeral? Que cando eu salga de aquí teño que chamalos, teño que explicarles, están vendo esta intervención, saben, están escoitando a vostede. Que nos quere decir? Que France Telecom ten un especial interese en que se traballe dende Madrid? Hombre, coñecemos perfectamente, ¿no?, o sentido centralista do país galo, pero vamos, a ver, quere explicarme realmente que Unísono non pode realizar a contratación que ten con France Telecom desde Vigo? Que hai un problema para iso, que non lle lo van a creer ninguén. O problema aquí existe en que se quere desmantelar os centros de Vigo e centralizalos en Madrid. A nosa postura como goberno galego, digo yo de verdad, non debe ser, señor director xeral, vir aquí vostede a defender o Unísono. Defenda os traballadores e traballadoras, non defenda o Unísono. Defenda realmente o tecido empresarial galego. Sabe, vostede o sabe porque o ten no IGAPE. O dato que se manexa da destrucción de tecido industrial na comarca de Vigo nos últimos 5 anos, o 60%. O 60% do tecido industrial da comarca de Vigo está destruído nos últimos 5 anos. Con todo o respeto para Ferrol, con todo o respeto, pero outro día unha persoa me decía que vamos a ser Ferrol 2. Fíxese, e todo o respeto que sabemos, non, a situación que están atravesando e tantas veces que a temos traído a esta Cámara. Estamos destruindo Galiza, estamos destruindo completamente o seu tecido empresarial e industrial. E a comarca de Vigo neste momento, claro, como outras a temos destruídas, é a que nos queda por destruir, Unísono. E que Unísono non ten ningún problema para poder realizar os seus traballos desde Vigo. É que o telemarketing non ten un problema de ubicación. O que se pretende é unha deslocalización completamente e, efectivamente, eliminar os centros de Vigo. Que lle podemos decir? Algo concreto, non a extraccións, non me conta a historia da humanidade, nin a historia do neoliberalismo buscando a eficiencia como reducción de custos e externalización. Algo máis concreto. Que vai facer o goberno galego para impedir o ERE suspensivo de Unísono? Ten un expediente arriba da mesa e terá que emitir un informe. E nos creemos que ese informe debe ser desfavorable, simplemente porque analizando a memoria que presenta Unísono, que é exactamente a mesma memoria que presentaba para o traslado forzoso, ou como é que se chama ahora os traslados forzosos? Mobilidade xeográfica. A mobilidade xeográfica que presentaba... Prego yo ayer rematando. Sí, señora presidenta. E que suspende o xulgado número 3, como é a mesma memoria, e onde queda claro que sí que existe carga de traballo, porque a propia empresa recoñece que pode existir, máis adiante, contratación segundo sexan necesarias, pois, polo tanto, nós o que lle pedimos ao goberno galego non é que nos conte a historia do neoliberalismo, non é que nos conte a historia do telemarketing, sino que nos diga, se compromete a firmar un informe desfavorable a este ERE suspensivo e a garantir os postos de traballo do Unísono, ou se poñerá tamén de parte da empresa para buscar esa reducción de custos e eliminar os centros de traballo de Vigo, que, por certo, non significan ningún incremento de custo para a empresa. Todo o contrario. Nada máis e moitas gracias. Pídolle, por favor, unha resposta concreta. Grazas, señora Adán.